Nestas rochas podemos observar surcos moito máis grandes que van en paralelo, que en realidade non son petróglifos. E que crees que poden ser? Pois a ver, Son marcas de carro, xa que por aquí pasaba un camiño moi tradicional que unía Baíña con Belesar e Sabarís. As nosas sociedades ocupaban e aproveitaban os nosos montes. En xeral, este espazo ten diferentes usos. E que crees que poden ser estes petróglifos, que en realidade estes son petróglifos? pois non sei, que pode ser? A ver, Carlos, dinos. Son coviñas e son figuras xeométricas. Lles llaman así xa que son abultadiñas para dentro e son pequeniñas. E como dixo Carlos, este espazo ten diferentes usos, porque aquí hai 4.000 anos este espazo estaba habitado, como vos vivides nas vosas casas. E como habitaban? Pois aproveitando todos os recursos que tiñan ao seu arredor. Por exemplo, para fabricar estas casas, eles empregaban pois varas de abeleira, carballos, xestas, barro, e foron así construindo poboados. Nestes poboados todo o mundo tiña sempre algo que facer. Por exemplo, uns moían os cereais para fabricar o pan, outros amasaban o barro, pois por exemplo, para construir olas para agardar auga, a comida, e outros incluso, pois, poderíanse adicar á gandería, á agricultura, e outros forxaban as armas, coitelos, espadas, e aquel que tiña unha arma era considerado o xefe do poboado, o guerreiro. A parte da figura do guerreiro, na Idade de Bronce, segue habendo a figura do chamán, que, como xa sabedes, o chamán era aquela persoa que era capaz de curar as feridas, e as dores de barriga, as demoas. E por qué? Porque coñecía todas as plantas que había arredor do poboado. E pasa unha cousa moi curiosa, que aquí estaba o seu poboado, e na parte de abaixo, no val, era a zona salvaxe para eles e para elas, era a zona que estaba chea de bosque. E hoxe en día pasa ao revés. Esta zona, este espazo no que estamos, para nós agora é unha zona salvaxe, mentres nós vivimos na parte de abaixo, no val, que é o noso espacio cotidiano e doméstico. Moitas gracias pola vosa atención.